Estamos a reivindicar que, polo menos, que xa que están na cadea, que estiveran aquí na Galiza, non? Tiña que estar na rúa para xa que non nos fastidien tanto ir para un lado e para outro, correr para lá, porque o outro día fomos a Dueñas, ou íbamos para Dueñas e temos que dar a volta no camiño. A xusticia que hai neste país, que non existe, porque efectivamente os galosos, todos esos terroristas de Estado, están na rúa, e en cambio persoas que están defendendo unhos dereitos que ten como persoa a nivel nacional, a nivel están na cadea. Además eso, que non nos teñan alá cada un desperdiga polo que as familias, aparte de torturar o preso político, nos torturan as familias. Imagínate facer semejantes, eu teño un fillo en Badajoz e outro en Villanubla. E date conta cando teño que ir a ver a un e a outro, non xa é o económico, o desgaste físico que che fan, iso non é tortura. Despois dicen que estamos en democracia, democracia dela que se metan polo cu, porque de todo esta democracia non creo. Íbamos para Dueñas, chegamos a Puebla de Sanabria e lle dixeron que non íbamos para ter un vicevis, que non tiñamos vicevis, que teramos para dar volta, nos meten uns gastos que ni María Santísima, levas un tute e ao final, pois, nada, temos que ir para a casa. E a ver, nós o que reivindicamos é que traigan os presos para aquí no noso país. Todos os presos políticos que están, tanto os independentistas como todo o mundo, que non é un xeito, mas eso recolle a Constitución, a ver que tipo de Constitución é esa. E nada, pues, é o que se temos, claro. A palabra Constitución, artículo 14, mellor que usar que xa da Constitución, E aparte, teño que dicirse que a Constitución para nós é unha cadea. Todo o que se vota fora da Constitución o mangan para dentro, o sea, as cousas como son. Tanto a Constitución, para a Constitución é para que non te deixan mover. Todo o mundo que se mete na Constitución, a Constitución sería, a democracia empezaría por deixarlle facer un referéndum a un pobo. Se o pobo quere marcharse, que se marche. Se rompe España, que rompa. É así. Como pasa, por exemplo, o Canadá en Quebec. Fan o referéndum, non sale, pois volven a insistir. Pero ese é a democracia. Non é adaptarnos á Constitución española, porque a Constitución os fan 4 señores, 4 xueces e punto. E 4 xueces do sistema. Non hai outra historia. Entón estamos sempre na mesma. E claro, te moves e aparte, estamos ahora co problema que te collen por aí, venga, toda a sanción, e claro, se vimos un día nos pan ao peto e vimos outro día nos pan ao peto, e hostia, é que o sistema que colleron é dirlle ao peto a xente. Entón despois os teñen, claro, se os salarios son moi baixiños e se empezamos a pagar sancións, acaban, é o que están facendo, porque outra cousa non están facendo. É o que digo que, para min, o que tiña que ser a democracia empezaría por deixarlle facer o referéndum aos povos. Temos que dicir ben alto, ben claro, que nos orgullamos de ser radicais contra políticas destructivas, contra políticas neoliberais que día a día fan a existencia deste pobo, do conxunto deste pobo e das persoas que formamos unha existencia precarizada, unha existencia que camiña a grandes pasos cara á precarización e á miseria humana. Orgullámonos de ser radicais porque luitamos por direitos democráticos, porque luitamos por unha vida e por un futuro digno. E temos que dicir tamén alto e claro que apoiamos os presos independentistas porque neles recoñecemos a luita por direitos democráticos, a luita por un futuro
de dignidade, por un futuro noso. Temos que ter ben claro que estes compañeiros e estas compañeiras precisan de todo o apoio e de todo o recoñecimento de cada un e de cada unha de nós, de todos os que nos reclamamos independentistas ou simplemente demócratas. As medidas represivas das que falo, por exemplo, a dispersión, por exemplo, a incomunicación, por exemplo, os maus tratos e incluso a tortura, esta serie de medidas coas que tratan de asuellar e de facer que estes compañeiros e estas compañeiras reneguen das súas propias ideas e da súa propia luita, temos que, entre todos e todas, contrarrestalas, porque está na nosa mão contrarrestar esta política penitenciaria, esta política represiva que lles é imposta. Vou rematar con unha lembranza do organismo a un compañeiro que estivo preso moitos anos e que despois da súa saída do cárcere axudou en todo o que pudo a levantar este organismo antirrepresivo e que en todo momento mantivo unha coherencia e unha solidaridade con os presos independentistas e co conxunto dos presos políticos galegos. Ele, José Manuel San Martín Bouza Martiño.